Benvidos. Hoxe imos a Ourense para sabermos que significa o nome da cidade das Burgas. Faremos o mesmo coa palabra souto e recordaremos os sorprendentes nomes do lobo. Empezamos. O nome de Ourense é de documentación serodia. Pala Áurea, Auria, Auriensis e Aurensis son xa medievais. Na análise de Ourense é fácil ver o sufixo adxectival latino ensis, é dicir que Auriensis sería o territorio ou a vila de Auria. O difícil é precisar que é esa Auria. Podería ser nome de río? Os ríos Miño, Barbaña e Loña, que xa teñen nome prelatino, poderían chamarse tamén Auria. Esa Auria fai pensar en Aura, un dos nomes máis antigos de Europa para denominar un río. Pero podería ser o hidrónimo Auria o nome máis antigo das Burgas? Hai outra alternativa, máis doada e esta xa latina. Cal? Pois que Auriensis, de onde sae Ourense, teña como punto de partida unha áurea ou auria que se refire ao ouro, á fame douro, á aurifames que foi o que trouxo os romanos á nosa terra. Esa auria sería a actual Oira. Ben falado. O lobo na Galicia gandeira é un animal temido, porque ataca os animais domésticos e porque é intelixente. Non se quere nada con el e mesmo se evita pronunciar o seu nome. Así, chámanlle o dos fuciños en Xinzo, o boca grande en Palas de Rei, o boca rachada en Antas de Ulla, o dentes grandes en Vilalba, o dentes largos en Cospeito, pero tamén o come ovellas na Gudiña. Outros nomes son o das guedellas largas en Friol, o das orellas en Vilalba ou o das orellas pequenas en Cospeito. A cautela creou nomes aínda máis xenéricos, como o das catro patas en Cervantes, o da xente en Carracedo, o outro en Pedrafita, o tipo S en Antas de Ulla ou o do monte en Culleredo. Ben falado. Unha boa parte dos oíntes coñece a palabra lubre, porque é parte do nome dun sonado grupo, Luar na Lubre. Lubre é un topónimo que aparece dúas veces en Galicia, unha en Ares e outra en Bergondo. O grupo recuperou a palabra dándolle o sentido de bosque, souto, de maneira que Luar na Lubre sería luar no souto. Parece que non hai dúbida de que lubre é céltico, pero que signifique bosque xa é máis dubidoso. Con isto non estamos propondo que o grupo cambie de nome porque tal como está soa moi ben. Pero válenos de excusa para falar do souto e do bosque. O souto é a nosa palabra patrimonial, independentemente da especie que creza nel, espontaneamente ou non. Castiñeiros, carballos, freixos. Antes significara pasteiro, pero nos primeiros textos galegos xa é sitio arborado. Ao souto, a finais da Idade Media, veulle de Francia das terras de Occitania a través do castelán un competidor, o bosque. Pero a xeneralización da palabra bosque en galego é moi moderna. Na nosa literatura actual, souto e bosque están aínda promediados, con algunha vantaxe pra souto. O souto máis común da paisaxe galega era ata hai pouco de castiñeiros. Disque polo 1500 se podía ir desde Ribadeo a Mondoñedo todo o tempo entre castiñeiros, igual que hoxe entre eucaliptos. Por iso se tende abusivamente a reservar souto pra castiñeiral e bosque pra arboredo en xeral. Reivindiquemos o uso de souto para que non pase a acompañar o seu parente castelán soto no cemiterio das palabras defuntas. Como se chama ese bichiño que ten as de cores e voa? Bolboleta. Un froito amarelo de sabor acedo. Lemón. De que cor é a salsa do tomate? Vermella. Vermella. Ves como sabes? En galego hai tres maneiras de dicir que unha persoa realizou un acto temerario. Foi tras do lobo montando unha besta, é sabido que as bestas na presenza do lobo tremen, ou achegouse ao fuciño do lobo, ou meteuse na boca do lobo. E dunha noite que é triste porque chove e porque non hai lúa, dixe que é unha noite negra como a boca do lobo, ou simplemente que é unha noite de lobos. Outro día habemos volver falar dos lobos. Ata entón.